Esta intervención titulada Verbas Refusio fala do diálogo que establecen Curros, o poeta do mundo, e o escritor e político Carballo. Curros, no seu poema Mirando o chan, escribe: "Se eu fixen este mundo, que o demo me leve". Ao que responde Carballo: "Si, non se pode consentir, hai que facer máis e mellor política". A intervención consiste en integrar nos monumentos fardos de roupa un dos iconos que representan lamentablemente aos refuxiados, emigrantes e desprazados de todo tipo. A primeira acción foi na estatua de bronce homenaxe a Carballo e despois no magnífico monumento en granito dedicado a Curros realizado por Asoei. Os bultos de roupa fóronse colocando estratexicamente en cada un dos monumentos ubicados aos extremos dos xardíns de Méndez Núñez. No medio destes, o simulacro de campamento de refuxiados que foi reconstruído como denuncia da caótica e inhumana xestión das e dos desprazados polas guerras.